Celebramos la sesión extraordinaria e urxente do Pleno da Corporación luns 22 de outubro de 2018 ás 11 horas no Salón do Pleno da Casa do Concello, non? Trasladará a Secretaría do Concello, trasladará o presente decreto a todos os concelleiros co seguinte orden do día. O primeiro punto do orden do día é ratificación da urxencia. Procedemos a votar a ratificación de urxencia. Votos a favor? E o segundo punto é declaración institucional en apoio aos traballadores e as traballadoras de Alcoa en contra do peche da factoría. Vai ler a moción institucional a secretaria do Concello. Declaración institucional en apoio aos traballadores e as traballadoras de Alcoa en contra do peche da factoría. Diante do anuncio realizado pasado mércores por parte do Grupo Alcoa en Espal, de maneira unilateral e sin causa xustificada, de pechar as súas plantas da Coruña e Avilés, e toda vez que iso supón unha ameaza de especial gravidade para o emprego na cidade, o Pleno do Concello de Arteixo propón de maneira unánime a seguinte declaración institucional. Primeiro, amosar o respaldo unánime da Corporación Municipal de Arteixo aos traballadores e as traballadoras de Alcoa e o rexeitamento ao peche da factoría. Segundo, instar a Xunta de Galicia e ao Goberno do Estado a conformar unha fronte institucional común en defensa do emprego, do mantenimento da actividade industrial en Alcoa en consecuencia da retirada do ERE presentado pola empresa. Terceiro, apoiar as movilizacións que convoquen os traballadores e as traballadoras da planta. E, por último, dar traslado deste acordo a todos os grupos en representación no Parlamento de Galicia, no Pleno da Deputación Provincial da Coruña, así como nas Cortes Xerais do Estado, instándoos a que se pronuncien nos mesmos términos. Bueno, entón, vamos a abrir un turno de intervención. Vamos a pedirlle ao presidente do Comité de Empresa que veña para aquí e que dirixa unhas palabras neste pleno. Sí, ven para aquí. Xa estás acostumbrado. E te sentas no meu posto. Na calle, vou aproveitar. Bueno, agradecer profundamente a esta moción que estades a votar hoxe. Pois eu o primeiro que vos quero transmitir en representación das miñas compañeras e compañeros. E nada, dicirvos que está claro que a situación é moi complicada e temos un objetivo claro en esta situación. Imos a loitar. Ese primeiro, o noso objetivo, vamos a loitar esta situación, vamos a dar a volta. Para darlle a volta a esta situación, nos pedimosles a todos os partidos políticos a nivel local, autonómico, estatal, que tomen un mismo camiño, porque necesitamos unha solución, porque hai. A solución de entrada pasa porque isto que acaba de facer a empresa, que nós o consideramos unha traición como traballadores, ou presentar como presentaron esta expediente de extinción, se levante de encima da mesa xa. A primeira condición que ten que partir de aquí é que a empresa retire este expediente. A continuación, hai que abrir, nós consideramos que hai que abrir unha mesa de diálogo, unha mesa onde se marquen unhas pautas para buscar unha solución. Que hai, como dixen. Se a empresa non quere colaborar, porque sabemos na empresa na que estamos, sabemos a prepotencia que diseña o día a día e co que nós levamos convivindo, pois agora mesmo vai a facer, ou fai 20 anos. Pois hai mecanismos non suficientes. O Goberno ten potestad e a Xunta de Galicia para facelos entrar en razón. Non vou agora aquí falar nin de 155 nin de 128.2, pero sí que os hai. Incluso hai pactos que non hai por que aplicar ningún mecanismo destes para dicir a empresa, se non queres a empresa, nós non facemos cargo con un Consello de Administración, pois titulado polas distintas administracións, buscaremos unha salida con outro comprador. Pero as empresas teñen que permanecer porque son importantes para o país. A partir de aí, nós dicimos que
que, bueno, o máis importante en esta situación que estamos é que se habilite un mecanismo rápido, porque moito nos tememos que a empresa en calquer momento incluso nos pode facer entrar en unha parada técnica. Por qué? Porque a empresa é a que dice consumo energía ou non consumo energía. A energía é unha materia prima principal para nós. Se non temos energía, temos que parar. A nós nos cortan a electricidade de vez en cando, 2 horas ou 2 horas e pico, o cual nos conleva un sufrimento tremendo a xente que está ali para volver a reflotar a empresa a situación anterior, que é o tema da interrumpibilidade. Son 2 horas de moita penosidade na fábrica para que a empresa teña uns ingresos para baixar a tarifa. Se eso se prolonga e alguén corta a electricidade en calquer momento, temos un problema grave de perda da planta. Por qué? Porque temos cubas que están a 900 e pico grados de temperatura, con metal líquido, e no momento que se enfría, acabouse. Esta fábrica non para en 365 días ao ano. Noite boa, fin de ano, estamos sempre ali. Entón, hai que habilitar mecanismos rápidos de execución por parte da administración para garantizar a enerxía e as materias primas que necesitamos para manter a actividade na planta. Porque se eso se para, non vale para a Alcoa, pero non vai a valer posiblemente para nadie. Entonces, esa tamén é unha medida de urxencia que hai que aplicar, aparte de que levante tamén este expediente e nos sentemos a dialogar. Pouco máis podo dicir, só que nadie lle quepa duda. Vamos a loitar isto hasta o final e vamos a gañar, estamos convencidos. Entonces, gracias polo apoio que nos estades prestando. Sodes un ayuntamento moi próximo a nós, prácticamente temos impacto no día a día, hai moitísimos traballadores, compañeros e compañeros nosos que conviven aquí, eu entre eles. Entón, pois, moitas gracias e agradecervos ao cariño e ao apoio que nos estades dando desde a parte que nos toca como os traballadores e representantes deles. Gracias a todos. Vamos a abrir entón un turno de intervención de todos os partidos que conforman a Corporación do Concello de Arteixo. Damos, en primeiro lugar, a palabra á compañeira Terra Galega. Charo. Si, bo día. Moi brevemente trasladar dende este grupo municipal todo o noso apoio, forza e ánimo aos traballadores e traballadoras de Alcoa, senón tamén as súas familias que, dende logo, tamén están sufrindo esta injusta situación motivada pola mezcla e confluencia de varios factores. Dous deles que xa mencionaba o voceiro do Comité de Empresa, as nulas inversións da factoría, tanto na Coruña como en Avilés, e, por outro lado, o non contar cun marco eléctrico estable. Que, ademais de injusto para os fogares, sin lugar a dúbidas tamén o é aínda máis para este tipo de industrias. Decir que agora queda nun decaer na loita e na presión e que as diferentes administracións, olvidando as cores políticas, se traballen conxuntamente para poñer en riba da mesa posibles solucións canto antes para darlle a Alcoa máis argumentos para que revirta esta situación e pare dunha vez por toda este ERE que a todas luzas parece totalmente injusto. Pola nosa parte, reiterar ese cariño, ese apoio e ese ánimo dende este grupo municipal e, como decía, moita sorte e que a loita non decaia. Moitas gracias. Sí, bo día. Eu, en primeiro lugar, desculpar a asistencia do meu compañeiro que por unha cuestión laboral non pode estar aquí, non dá chegado a tempo. E despois, a verdade é que viñen pensando para aquí que se vos pode decir, porque eu creo que son poucas as cousas que se vos poidan decir despois de que levedes xa bastantes anos con unha situación no límite. Eu creo que darvos ánimos e forza, evidentemente, porque creo que a precisades, pero sobre todo precisades o apoio
de todas e de todos, o apoio de todas e de todos sin ningún tipo de fisuras, non? Antes pedíadesnos a unidade política, que eu creo que é moi importante. Aquí mencionas expresamente ao Estado e a Xunta de Galicia, e eu invocaría a un actor tamén moi importante e que ten, creo que, moita capacidade de incidir no que pasa a gran escala, que é a Comisión e a Unión Europea, que hoxe aparece algunha declaración, creo que poden facer, desde logo, moitísimo máis do que están facendo, e, polo tanto, tamén compre invocalos a eles, non? E decirvos que, desde o Bloque Nacionalista Galego, desde logo, como viñamos facendo todos estes anos, imos estar aí, apoiando todas as reivindicacións e as loitas nas que estades, que agardemos que esa fortaleza e esa unidade dos traballadores e das traballadoras, xa non só da vosa empresa, sino que o outro día estaban ali acompañando os comités de empresa de outras industrias que tamén viviron situacións complicadas e que tamén vos tiveron a vos ao seu carón, non? E xente autónoma ou de pequenos talleres que eu tamén me atopei na propia manifestación e que, por tanto, esa fortaleza creo que do conxunto de traballadoras e de traballadores tamén é importante, ademais de que esteamos as persoas que estamos máis activamente en política, non? Polo tanto, idesnos ter aí, creo que a reivindicación é xusta e, polo tanto, espero que chegue a bo porto, non? E eu simplemente unha cousa, porque o outro día cando fun a manifestación lembreime, vou a contar unha cousa así persoal, non? Pero lembreime outro día na manifestación, porque moitos e moitas sodes algúns máis novos que a min e outros máis ou menos da miña idade, e vin moitos nenos e nas pequenos, non? E fíxome lembrar unha situación que eu tamén vivín cando era cativa. Non me podo lembrar agora mesmo dos anos porque non puiden ter esta conversación con o meu pai, non me acordei antes de preguntarlle. Pero o meu pai está xubilado de SGL Carbón, de Genosa, que está ali ao voso carón, non? E cando debía ter 7 ou 8 anos, tamén sufrí un proceso de privatización, era unha empresa pública que pasou por varias mans, e tamén naquel momento, nos anos 80, sufrí un proceso de reestructuración ou de despedimentos, non? E lembreino porque tería a idade do que tiñan moitos rapaces e rapazas que estaban outro día, non? Fixomo lembrar así, porque aínda que non o compartían con nós, porque éramos pequenas, pero sí que me lembro esa preocupación que había na casa pola posible pérdida de traballo dun dos seus membros. Polo tanto, nada máis, quero darvos ánimos e que estaremos aí para o que faga falta. Sí, falar casi dende o corazón de alguén que comparte cos compañeiros de Alcoa un traballo a turnos, un traballo na industria coruñesa e, polo tanto, sabe o que significa este tipo de traballo, a penosidade, o sacrificio persoal e familiar que significa traballar nunha empresa dese estilo. Polo tanto, comezar por acordarme deso, das familias, dos compañeiros que comparten espacio físico con nós, os que traballamos na refinería, facer unha chamada de cariño sobre todo eles, moitos deles incluso veciños. Eu, desde que vin a vivir a Arteixo, convivín, o meu veciño de enfrente é traballador da Alcoa e, polo tanto, sei o que significa para a súa familia, sei o que significa para todos os que traballades ali, moitos deles veciños do noso concello. E, polo tanto, non cabe duda que debemos estar todos no que significa unha loita que creo que nos debe involucrar a todos, non só institucións, que, por suposto, dicía Corbacho, o presidente do Comité de Empresa, co inicial, eu creo que é esencial a unidade tanto política como institucional de todas as administracións para facer isto unha cuestión de Estado. É unha cuestión de Estado e creo que deberíamos empezar a pensar que futuro van a ter os nosos fillos sin unha industria e sin unha política industrial clara que manteña a actividade e que manteña os postos de traballo nunha comarca como a coruñesa, na que xa vimos sufrindo dende fai moito tempo problemas precisamente por deslocalizacións, por peche de algunhas plantas que eran esenciais e que traballaban ben, que traballaban con calidade, que se falou máis veces no pleno deste Concello. Fai pouco que vimos o peche de Mesa, da Trefilería, o peche de Perfialsa, cuestións que eu creo que non eran porque as empresas foron ao tacho, sino porque eu creo que existen empresarios que o único que intentan é sacar beneficio a costa e sin pensar nas familias e sin pensar en que hai que dar tamén unha calidade de vida àqueles que traballan nas súas empresas e, polo tanto,
Eu creo que o inicial é plantear isto como unha cuestión de Estado precisamente para que o Ministerio se involucre, para que a Xunta de Galicia se involucre, para que todos os axentes se involucren e precisamente pois, se favorezca a que ese ERE extintivo se retire e se pase a negociar pois, unha solución que, como decías ti, é posible, que non é só posible nesa línea, que creo que é a inicial, é a que temos que ahora mismo pois, vislumbrar, sino tamén outras cuestións como plantexabas que poden ser incluso pois, a posibilidade de que non pare a actividade, que haxa unha venta, multitude de cuestións que poden estar encima da mesa e creo que debería de ser esencial, porque non só vive de Alcoa os traballadores de Alcoa, de Alcoa viven tamén os comercios, viven os que venden coches, viven os que teñen hostelería, viven absolutamente todos. Moitas veces se fala das empresas que traballamos na industria, non se vincula precisamente que non vai haber sector servicios, sino hai sector primario e sector secundario, non hai sector industrial, e, polo tanto, debería haber unha política moi clara en todos os niveis en canto que se quere facer pois, ca industria e cal é o futuro da industria do noso país. Polo tanto, todo o apoio dentro do Partido Socialista xa o mostramos tuve unha ocasión de facelo tanto con Cito como con Corbacho en algunha reunión que xa mantivemos, o apoio tamén dos traballadores do entorno, que tamén aproveito para decirlo aquí, creo que de toda a poboación. Eu creo que isto, se o loitamos hasta o final, vamos a gañar e vamos a conseguir que realmente non sexa posible ese peche. Amén. Bueno, eu espero ser un pouco máis contundente nas miñas declaracións. Outro día, o sábado, había, según as cifras que din, 6.000 manifestantes, non? Bueno, eu, por ámbito personal, a mí me faltaban 2. Vos o sabedes, e seguramente o meu sogro, Alfonso, e o seu irmán, o tío Pedro, traballadores de Alcoa toda a vida, pois, estén donde estén, seguramente estarían co bozo de Alcoa, ca pancarta de Alcoa, e manifestándose e un pouco apoyándoos a vos. Nos 20 anos de relación que tiven co meu sogro, hasta que un pouco faleceu, ele estaba orgulloso, creo que aos 25 anos lle dan unha homenaxe aos traballadores de Alcoa, non? 25 ou 30. Bueno, pois ele creo que 20, 30, pois ele estaba orgulloso de traballar en esa empresa, non? Por tema familiar, empezou a traballar o abuelo da miña muller, Arturo, que estaba na portería. Despois entrou Alfonso, 30 anos, Pedro, sindicalista. Eu creo que Pedro, este donde este, estaría dicindo fora yanquis, pandilla de mangantes, eso teño seguro. E Alfonso, seguramente, se puidera ter unhas palabras, se ele estivera presente, pois nos diría: e que vamos a facer agora? E que vai ser da propia fábrica ou que vai ser da Coruña? Eu me recordo, eso hai que poñer moito en valor, o que é o capital humán que ten un pouco Alcoa, non? Meu sogro, que empezou desde abaixo na empresa, foi ascendendo pouco a pouco hasta ser xefe de equipo. Me acordo moitísimas veces de que o chamaban de madrugada para ir a facer un retén, para ir a traballar a Alcoa. Ao mellor estaba 4 ou 5 horas traballando, volvía outra vez para a súa casa e ao mellor as 2 ou 3 horas volvía outra vez a chamalo para un pouco seguir traballando e un pouco reparar toda a situación que tiña, non? Me recordo moitas conversacións que me decía el, sobre todo que el que se reparaba o tema de fontanería, a tubería que vai do embalse de Meicende, que a veces fallaba, de estar 3 ou 4 horas cos seus compañeiros dentro da zanja, esforzándose para que a fábrica estivera ben. E me recordo que tanto él como Pedro sempre me dixeron que esta fábrica é rentable, que esta fábrica se pode producir, que o capital humano é moi importante, non? Eso me leva un pouco a pensar ou decir, e sobre todo estar preocupado de que vai ser de nós, ou que vai ser de Coruña, ou que vai ser da área. As implicacións un pouco que ten a fábrica de Alcoa con Arteixo son moi importantes. Hai unha fotografía na primeira planta, moi interesante, moi bonita, debe ser dos anos 50, 60, onde están a construcción, fotografía aérea, onde está Repsol e Alcoa. Eu vivo en Meicende, e Repsol e Alcoa, Meicende era un puebliño moi pequeniño. Agora creceu, 4.000 habitantes, hai xente aquí, José Luis, que vive aquí, que traballou con vos, vive ali en Meicende. Meicende creceu gracias a Alcoa e gracias á refinería. O que decía un pouco o compañeiro Martín, os postos de traballo,
a xente traballa, ten ingresos, compra vivendas, consume. É unha cousa que eu sempre te lembrarei é que a importancia destes postos de traballos industriais, de calidade, con boas prestacións, que pagan a seguridade social. Aquí estamos falando moitas veces o déficit da seguridade social. Os traballadores de Alcoa, con seu sueldo, coas súas cotizacións, contribuyen a que o sistema da seguridade social funcione. Teñen pensións dignas. O contrato de reemplazo de 60 anos, que era moi importante. A xente, cando se presubilaba, entraba un rapaz novo. Tedes unha plantilla relativamente nova, que iso é moi importante. E preocupante tamén, que vai ser desa xente nova, que ten moitísimo futuro, e agora, de maneira ilóxica, sin saber por qué, collen un pouco e producen o que é o peche, non? Para Arteixo, temos tamén outra fábrica que pode dicirse a veces que teñen en común distintos problemas como vos, como é a tarifaria eléctrica, Ferroatlántica. Ferroatlántica vos compra produtos e vos vende produtos. Que vai pasar con Ferroatlántica? Temos unha central térmica que o principal consumidor sodes vos. O principal consumidor eléctrico da central térmica de Sabón é Alcoa. Temos un porto exterior que en principio está ubicado estratégicamente nese senso para recibir mercancías, para tanto importalas como exportalas. E un pouco, sobre todo, o importante para mí é concienciar non só a xente da cidade da Coruña, que é moi importante, senón o que é a toda a área. Porque isto vai afectar a todos. O que non o queira ver, eu creo, e sinceramente, se se produce o peche de Alcoa, para mí vai significar o principio do fin e o declive industrial de toda esta área. Teríamos todos que pensar de que vamos a vivir. Que se vai a producir? Vamos a convertir na Coruña única e exclusivamente nunha cidade de servicios. Os traballadores de Alcoa van a dedicarse á hostelería, ao comercio. Que hai agora en Coruña? Que quedan estas industrias importantes se pechan? Como vai afectar a todo o entorno? Aquí tivemos dous exemplos nefastos. Un, cando foi o tema de Mesa, que, chegaron e un pouco, tamén unha empresa que funcionaba, que colleron o capital humán, sobre todo o conocemento, e o levaron a Portugal, e cando non lles interesou cerraron a fábrica de Arteixo, e logo o exemplo terrible de Sapa. Sapa que, vos acordades que era Alcoa anteriormente. Aí Corbacho estivo traballando en Sapa 5 anos. Efectivamente, se procedeu o peche, se movilizaron todas as forzas políticas, hubo reunións a alto niveis, e me acordo, isto é como unha espina que un pouco teño clavada, como veo o representante de Sapa, o representante multinacional, un señor portugués, non me acordo do nome, moi simpático, moi agradable, que o dixo claramente do primeiro principio. Veño a cerrar, a pechar. E cando se decía alternativas, cando se decía un pouco, pero a fábrica de Sapa ten unha produción moi importante, é unha empresa con moita actividade económica, é unha empresa punteira. Te daba igual. Eso sí, sempre nos mirou cunha sonrisa. Esa sonrisa cínica dun empresario que ven a pechar a empresa. E me acordo que nos decía, e a posibilidade de vendela? Eso polo digo porque é unha cousa que me preocupa que poda pasar agora tamén nestes momentos, non? Decía, a posibilidade de vendela? Decía, sí, cando que irades? Podedes vendela. E nos decía, é unha salida posible e tal. A vendedes e facedes camisetas nela. Palabras textuales. Taxantemente prohibiron que vendela a outra empresa que se dedicara para facer aluminio. Decía, faced o que queirades, camisetas, botellas, o que queirades, pero nunca se vai a permitir que Sapa siga producindo os perfiles que un pouco tiñan a súa función. Viñeron a pechar. O mercado está complexo. Aquí se xunta todavía ca problemática do tema eléctrico. O tema eléctrico que é unha das claves
non só que vos afecta a vos, que vos vai afectar a máis empresas do contorno, e que se non arregla, isto, volvo a decir, é o principio do fin da desindustrialización de toda esta área, isto hai que arreglalo. É verdade, advertimos desde aquí de que os lobbies eléctricos non o van a permitir. Non o van a permitir. O tema eléctrico, como non se poña, e creo que ao mellor estamos ahora nunha oportunidade de con esta situación de peche, como non se poña unha solución, pero non vale un parche. Non vale un parche, que ao mellor foi o que pasou un pouco no 2014. Non vale un parche. Unha empresa como vos, que a súa principal facturación é un tema eléctrico, non vale que ao mellor arreglen este problema para o ano que ven ou para o ano seguinte. Por que en Francia teñen unha tarifa eléctrica prácticamente consensuada para os próximos 10 anos? Por que en Francia o que as grandes industrias consumidoras eléctricas teñen o consumo eléctrico en 27 euros megavatio? 27. Canto se está pagando aquí agora? 27 euros en Francia. Francia é imposible competir nesas circunstancias. É imposible competir. Hai que coller e aproveitar esta situación para que nese sentido, pois un pouco arreglar o tema eléctrico, porque é a principal base da consumición do que é a propia Alcoa. Se ao final non podemos ou non podedes intentar solucionar que se evitare o cerre do peche de Alcoa, eu volvo a decir, toda a xente, toda a comarca tiña que reflexionar en que nos vamos convertir. Estamos ante unha situación de que grave pola desindustrialización. É unha situación grave porque se está vendo que os sectores industriais, ao final, vai quedar un ou dous sectores aquí. Que no momento que falle outro sector, se produce o hundimento económico de toda a comarca da Coruña. Por eso, estamos aquí, e Arteixo sí que ten vinculacións importantes no que é o tema de Alcoa, pero entendemos que ao apoio que hai que dar non só ten que ser o Concello de Arteixo, non só ten que ser a Concello da Coruña, senón que teñen que ser todos os concellos da área. Se permitides a min, isto é unha opinión miña, se vos pechan, ide a máxima movilización. É unha cousa forte que vou decir. Se realmente a intención é pechar, mobilizade toda esta comarca. Facede a maior huelga posible, a maior movilización posible para que todo o mundo se conciencie. Porque realmente, o volvo a decir, no momento que Alcoa se peche, no momento que se perdan esos 360 postos de traballo, máis os indirectos que son moitos, isto é o principio do fin. Estou seguro que a partir de aí virán outros peches. E seguramente esta área metropolitana entrará nun declive económico moi importante. Ide a máxima movilización. Vades ter o apoio de todo o mundo. De todo o mundo. Todo o mundo se ten que concienciar que se pechades vos, despois de vos virán outros. E por eso, un pouco, en recordo do meu sogro Alfonso, de Pedro, de todos os traballadores que estades aquí presentes, das vosas familias e toda a xente vinculada con Alcoa, eu pido que non se peche Alcoa. Moitas grazas. Sesión. Se entiende unanimidade, non? Sí, é unanimidade, sí. É institucional, sí. Moitas gracias, moita loita, e contades con nós para facer o que volvo a decir, a máxima movilización posible. Se hai que pechar este concello por axudar as movilizacións, estamos dispostos a facelo. Moitas gracias.